Alberto Núñez Feijóo puxo en valor as políticas económicas do PPDG baseadas na baixada de impostos e no apoio constante aos traballadores e ás familias fronte a un BNG sometido ao PSOE e que non aporta ningunha súa solución. O que lle pido é que non apoie as propostas do Partido Socialista porque é evidente que a súa política económica está engadindo un factor de peligrosidade o incremento de precios ao consumo que estamos a vivir neste momento en España. Que aquí todo o mundo se debe a Galicia. Pero cando salen da Cámara, e que o único que se debe ao PSOE, o BNG o PSOE constantemente. Por outra parte, o presidente tamén afeou no Parlamento a falta de transparencia no que respecta aos criterios de reparto dos fondos Next Generation, pois o executivo de Pedro Sánchez segue sen aclarar cales son as condicións para recibilos, levantando sospeitas sobre as súas verdadeiras intencións. O que sabemos é que o Ministerio de Industria se queda cos 12.000 millóns de euros sin repartir. O que sabemos, señoría, é que estos fondos poden ser utilizados polo Goberno Central para paliar a súa inestabilidade parlamentaria. Eso xa está contrastado no ámbito do automóvil. Antes de presentar as propostas do sector do automóvil, fábrica de baterías para Cataluña. A día de hoxe, Galicia aínda non recibiu nin un só euro dos fondos europeos para proxectos industriais, mentres dos fondos COVID a comunidade percibiu 600 millóns menos do que lle correspondía.